Que tal, Trisa? A unha da Cañiza gusta isto. Sí, e os da Filgueira máis. Da Filgueira. Filgueira, Filgueira. Bueno, Trisa, miren para a pantalla. Ela, bueno, foi unha nena pequena, como todas as nenas, claro. E xogaba cos neniños, coas neniñas, cos compañeiros, alá pola Cañiza. Formou parte da agrupación folclórica do seu lugar. Aí estaba bailando, tocaba pandeireta cos seus compañeiros, as súas compañeiras. Era deportista, tamén. Aí está no seu, co seu atuendo de balonmán, xogaba balonmán, Trixa. E logo máis adiante preséntase o certame de Miss Galicia e gaña Miss Galicia. Cuidado. Pois E logo, atención, Gracias. pasa o seguinte. Representa a Galicia no certame de Miss España. Resulta que iso é moi criticado porque, como unha muller de cor negra, iba a representar a Galicia no certame de Miss España. Esa crítica existiu, Trixa. Moitísimo. Foi algo, ademais, co que tuven que aprender a convivir e a combatir de alguna maneira e a darlle voz ao que estaba pasando, porque hai xente que, como sempre digo, me quere por como son, hai moita xente que non me quere por como son. E, por desgracia, esa xente ten unha mentalidade moi pechada e non entenden que non existe unha linaxe pura, que as mesturas veñen dándose desde fai moitísimos anos e que podo ser así, podo ser como a ti ou podo ser china, ser galega e estar orgullosa de ser galega. O próximo domingo, Trixa, que quixemos que viñeras a estar con nos no lugar a contarnos esta historia, é o Día Internacional para a Eliminación da Discriminación Racial. Entón parecíanos unha historia preciosa, unha muller que, bueno, ti e a tua nai era De Angola. de Angola e De o teu Luanda. pai De Filgueira. De Filgueira, da Cañiza. Como foi a historia? El marchou a... Sí, meu pai foi traballar a Angola cunha empresa, porque ele era un inquieto como a min, e foi exportar ébano, pau preto, como lle chaman alá. Bueno, foi por madeira e trouxome a min, ao final. Ali que naceu a mamá. Exacto. Mamá quedou ali, non? Porque Sí. mamá, cantos anos tiñas ti cando faleceu a tua nai? 2 aniños. 2 aniños. Sí. Non chego a ter recordos dela, solamente teño un recordo no que estáme cantando unha especie de nana en portugués. Que me dis? Sí. Tes ese recordo? Teño solamente ese recordo. E agradezo, gardar ainda que Que sexa maravilla, algún. non? Ter ese recordo cantando Sí. chunga nada. E despois, bueno, todo o que meu pai me contou, algún vídeo que puiden ver, algunha fotiño. Entón, a que anos vesti de Angola para aquí? Con 2 anos. Con 2 anos ves para Filgueira. Exacto. E hai un pouco ese percorrido que vimos rapidamente, non? En 4 Sí. fotos. Sí, sempre quixen, date conta que vivíamos nun pobo que tiña no seu mellor tempo 100 habitantes. Entón eu estaba moi aburrida. Entón aprendía pois a tocar a pandereta, a Algo gaita. nos está batendo aí, non? Que? O pendente. Bueno, Que quitei o outro, sí. como vedes, porque Sí. non. Sí, Listo, bueno. listo. Algúns temos a ventaxa que nos poñamos o que nos poñamos sempre estamos guapos, o sea, non pasa nada. ¿No? Gracias. Pois iso, eu estaba moi aburrida, vivía nun pobo moi pequeno, non tiña internet, non tiña nada, entón apuntábame a todo o posible, deporte, interpretación, xogaba cas pedras, tiña amigos imaginarios, usaba moita imaginación. E daquela, ti notabas o feito de que notabas que che facían distinta polo feito da Sí. acorda a xana que na Sí, sí, sí. Incluso os compañeros, non había mala intención, pero tal vez a nosa cultura era así, de alguma maneira, ese exotismo dun... Eu penso que máis que a cultura é unha mestura entre medo ao descoñecido Sí. e quizá falta de información. Sí, descoñecemento, en definitiva, Exacto. ignorancia que nos leva Exacto. a... Porque No colegio, obviamente, os nenos foron moi malos, moitos deles, a día de hoxe falo con eles e non teño ningún problema. Claro. Pero está esa Claro. ignorancia, non? De saber que o que estás dicindo é tan malo realmente. Claro. Non hai que ir tan lonxe. É dicir, o feito que unha rapaza como a ti fale un galego tan maravilloso como que falas, chama a atención hoxe en día. E digo hoxe puntualmente, a que sí? Tal cual. Que pasou hoxe? Nada, hoxe cheguei á recepción do hotel, din os meus datos, a documentación, teño unha reserva. Viñas de Madrid para... Sí, eu nada máis chegar a Galicia xa cambio o clic e a miña primeira lengua é o galego. E nada máis chegar, pois, dixenlle a recepcionista que tiña unha reserva e ela mirou así como... Ui, pero que ben falas galego, non? Chamoulle a atención o Sí. feito de que A que son o daqui teu aspecto físico Sí. de pronto que ben falas galego. choca. Bueno, imagínate aí desto 20 anos. Bueno, Trixa,
E fuches modelo. Sí, a moda foi algo que toquei porque eu creo que tuve unha época na que era máis alta das miñas amigas, delgadiña sempre, a cor, queiras ou non, tamén axudou moito no que empecé a chamar a atención de algunhas axencias. Claro. Empecé como a crecer como muller, empecé a verme bonita, a saber valorarme. De feito, Sergio Pazos foi o presentador do meu primer desfile en Mira lencería. ti que casualidade, onde vas a encontrar? Depois de casi cantos anos. Máis de 10 anos, diría eu. De feito, eu estaba así moi nerviosa, porque ademais era o primeiro que meu pai viña a ver. E eu con meu pai un respeto increíble de, Dios mío, que vai pensar de min, sabes, en braguiñas. E ele acercouse e dixome: nena, que che pasa? Que estás a temblar como Bambi? Vanche romper as pernas. Eu que está aí meu pai, dame vergonza. Tú, bota pa diante. Esa, pa diante. Bueno, e veramos, non acaba a historia aí, permanezcan atentos. Canta moi ben. Atención a como canta. Saberán, Trisha, como canta. Todavía no me has contestado. Ah, bueno, esto... Actriz. Si hay una mínima posibilidad, por muy mínima que sea, Hai que decir por favor. que estás traballando en series tan importantes. Bueno, traballaches en Fariña. Sí, pero facendo de colombiana. Bueno, vale, estupendamente. ¿Qué pasa? Mira qué problema. A ver, pregúntale. Mira cómo canta Trisha, mira. Killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his sound. Ahí está, da cañiza, ¿eh? Mira que me encanta. Esa foi a primeira vez que me atrevín a cantar en público. Despois xa fun intentando facer cousiñas máis elaboradas, porque todos os artistas, pois, todos os sabedes, cantos máis traxes teñamos no armario e máis polifacéticos sexamos. Bueno, pero a ti mellor. che gusta, aparte de cantar e, bueno, ser modelo, pero o da actriz, a ti o que che... Eu provei a moda porque foi como un chute de autoestima, a min facíame falta, era a negra, a que era como a mesa da Hortensia, a que parecía un home porque tiña o pelo moi cortiño, e ese mundo abriume pois as portas de son unha muller e aquí estou, vou pisar forte. Pero despois dime conta de que era un mundo que para min quedábase moi pequeno, moi frío. Si eu quería transmitir algo, quería contar un mensaxe. E hoxe estás nunha das series importantes da televisión en España, en Acacias 38, non? Sí. Unha das series de gran éxito, que levas cato tempo xa. Un aniño xa acabei, Cuidado, morreu. papel importante, bueno... Marcia morreu, por pero ese desgracia. sí, o da colombiana era máis pequeno. Sí. O papel. O que pasa é que este personaje para min foi un regalo porque iba para 2 mesiños, nada máis, unha muller negra en 1913, pois iba a ter unha vida moi cruda e ao final quedeime un aniño e estuve no trío protagonista con unha historia amorosa así complicada ata que morrín. Bueno, está claro que celebramos con ela ese Día Internacional para la Eliminación da Discriminación Racial. De todos os xeitos, ela non o tuvo fácil desde pequena. Cando nos dan a todos ese cachetiño, cando saímos, que che dan un cachete para arrancar a vida, non? Que necesitamos saber que pasou aquel día, por que iso marcou xa o inicio da vida? Non sei se se aprecia moi ben. A ver. Por aquí, vela? Aquí ou aquí? Que o que Unha marquiña. Vela ben? A ver, por... No. Ai, que ahora brilla máis. Sí, Ai, esa. Unha cicatriz. Pois eu resulta que nací nunha tenda de campaña de Médicos Sin Fronteiras, porque aínda que meu pai ali estuvese traballando estuvera ben, a sanidade africana naquel momento non era quizá tan boa como a española. Sí. Entón meu pai decidiu que o mellor era que eu nacese, nunha desas tendas de campaña. Vese que miña nai, pois no último empuxón cabreouse ou o médico descontrolouse e cando che dan a palmadilla deronme contra unha mesiña. E aí quedou o aviso. E quedei marcada xa de por vida. Quedou o aviso de dicir, Trisha, a vida non é fácil. Sí, ou iso, ou vas ter un pequeno que te vai levar polo camiño artístico. Bueno, querida Trisha, gracias por vir ata aquí e contarnos a tua historia de superación, en definitiva, porque, claro, ter que loitar contra estos estigmas que impoñen, en definitiva, a ignorancia e a falta de... Sabes que pasa, Galloso? Que eu xa non loito contra nadie. No, parece ben. Eu vivo, demostro que son como persona, que é o máis importante o que temos dentro, non o que somos por fora, e intento cumprir obxectivos polo que está aí arriba, que é o único motor que teño neste mundo, para que se sinta orgulloso e todo o que fixo por min non quede en vano. Eu sei que é día do pai, papá...
Sí, porque ademais é o modelo que así realmente foi, aparte da tua valía persoal, realmente aí papá Con fixo un todos os traballo esforzos que fixo non podía realmente quedar maravilloso. sendo nada. Pois parabéns, Trisa. Moitas Que sigan- gracias. A próxima vez falamos de eso, de actrices e de películas e estas cousas. Perfecto. Vale, Invito e a a todos tua os vida que galegos sempre do será. mundo que están en Madrid a que veñan ao bar que abrín 20 días antes do confinamento. Que te razón, que tens un bar ali en Madrid. Como se Sí. chama? A Lola. A bacería La Lola, chámase. E fago Sí. cocidos, fago queimadas, vístome de meiga celta. Por exemplo, en Halloween isto estaba moi aburrido. Bueno, Dixen, vamos a ver, non teño te- que animar isto. Vamos a ver, non temos máis tempo, pero hai que continuar. pasa nada. Isto hai que continuará. Outro día. Vamos ir co menú de La Lola e facemos un conxuro da queimada con Exacto. Trisa Fernández. Trisa Fernández, Gracias. aí, da Cañiza de Filgueira.